empezamos porque Viveiro e mar, e mesmo o aire do mar, o vento do mar, entranos pola porta de Carlos V esta mesma praza, como no escenario se reflectiu o vencello desta terra permanentemente co elemento marino. E do mar auténtico, do mar exterior, pasamos aos mares interiores, que se hai eses embalses, esas represas, que de alguma maneira son mares menores, pero que algo influye neste tema, e os líricos chamanlles mares tamén as inmensas fincas de trigo, como aquel poeta xeirego falaba dos agros inmensos que veñen e van para simbolizar o movimento das ondas. Pois vamos a terra verdadeira, a terra da Mancha, donde decía Machado, tú me levantas tierra de Castilla, a amplitudes en límites tamén pode parecer un mar. Ven a continuación o grupo Mazantini de Ciudad Real. Foron os seus elementos máis novos os invitados especiais o pasado xoves da Mostra Folclórica Infantil e Juvenil, e este grupo de maiores intervén tamén na Mostra Folclórica Internacional de mañá. Pero agora van nos presentar dous conxuntos de escenas da súa terra, dese mar interior, que se concretan na primeira parte en elementos relacionados coas tarefas do campo, con traxes de faena, cos traballos habituais, e logo, na segunda parte, ese elemento de elegancia das festas, das celebracións de todo tipo. O coro e a rondalla están vestidos cos traxes de gala habituais, pero os que bailan nesta primeira parte teñen eses traxes de faena, porque todo o que interpretan son temas rurais. Vannos a bailar, cantar, en algúns casos, as seguidillas manchegas de Ciudad Real, Jota de San Carlos, Fandango de Hinojosas, Jota de El Rodillo, e, para rematar, a Gañaná e Jota de la Vendimia. Son os membros do grupo Mazantini de Ciudad Real, máis de 60 anos de actividade os avalan, e aquí están en Viveiro para esta primeira escena de temas rurais e laborais. Mazantini de Ciudad Real.
parte da actuación do grupo que representa a Ciudad Real é precisamente cunha estampa a brega agrícola da Mancha, e así precisamente había un muiño de vento, e así a última das súas interpretacións foi unha xota da vendima, precisamente porque a vendima, a vide, é o cultivo máis importante, o traballo máis importante do campo de Cidade Real. Ven a continuación os de Viveiro cunha estea relacionada coa terra. Primeiro foi o mar, pero a ventaxa destas terras, destes mundos como Viveiro, que poden compartir da terra e do mar. Agora vamos a ver os labores da terra, precisamente onde, se os homens traballaban fora da casa, as mulleres tiñen que traballar fora da casa e máis logo nela. Entón, o que se reflexa o seu produto, o traballo de homens e mulleres en tarefas tan importantes como o laboreo, como a sementeira e a colleita, como as fiadas ou a recollida do maíz, en fin, todo aquilo que o mundo labrego antigo tiña e que hoxe ou está desaparecendo e nos quedan precisamente estes documentos para ter evidencia do que en tempos fomos e o mellor algún tempo volvemos a ser. En esta lembranza da terra, Vaguas da Terra vai ofrecernos un conto na fiada, a foliada de San Migueliño e unha jota. Así pois, de novo, Vaguas da Terra.
foi o mar, ahora a terra, con riquísimo vestuario, ese vestuario producto de 55 anos de traballo, de investigación, de conservación, de adquisición, en fin, que prestixian o grupo e fan que seña un dos grupos máis importantes das terras da provincia de Lugo. Ven a continuación a segunda das actuacións de Mazantini, de Ciudad Real. Eu preguntaba por que o nombre de Mazantini e comentábanme que precisamente hai un toureiro, había un toureiro moi famoso chamado Mazantini e o fundador do grupo parece que se parecía a él e quedou o nome, pois moi ben, Mazantini de Ciudad Real, unha longa trayectoria xa histórica e que nos van a interpretar agora danzas e simbolizar tamén actos xa, como eles dicen, os traxes de rico. Non é que foran os traxes de ganda ou traxes de diada, eran os traxes de rico porque verdadeiramente eran os ricos os que podían vestir desta maneira na antigüedade. Chama a atención, sobre todo, fixademos nos traxes dos homes, o sombreiro, a chaqueta, o cinturón verdadeiramente dignos de ser contemplados. Nesta segunda etapa, pois, van a ofrecernos danzas correspondentes a actos de sociedade. En primeiro lugar, as seguidillas de membrillas, con traxes de bodas, logo unha danza do corpus solo para homes, seguidillas de madridejos, para finalizar con a jota de Ciudad Real. E se vos sabe pouco a actuación, mañá máis, porque mañá participan na Mostra Folclórica Internacional. Grupo Coros e Danzas Mazantini de Ciudad Real. Como él habla, que queda bueno, sin prisa, joder. Mira eso, tiene un foguete. Es que los de Lugo pueden estar marcados de Pakistán. Ah, oíste, casi seguro. Historia. Ella sí de una caída del balcón de tus ojos, de una caída, levantarme no puedo si no me miras. Si no me miras, me he levantado, niña, me he levantado. Tengo que darte en lo que canta un gallo, tengo que darte
Media hora antes, no me caso, porque... No, sabe que soy puntual. Hasta luego.
Foi a segunda das intervencións do grupo Mazandini de Ciudad Real con estas estampas manchegas. E quedanos o remate a cargo dos de Viveiro, unha terceira estampa, que se a primeira foi o mar, a segunda a terra, a terceira va a ser a cidade, as romerías, as festas, porque as danzas que imos a contemplar son aquelas propias dos días do patrón, das celebracións máis importantes, as que se bailaban nos adros das igrexas, as que se bailaban alrededor dos cruceiros, e mesmo aquelas que se bailaban nos salós, e que nos salós pasaron a bailarse de xeito popular no exterior. Os traxes son elegantes, de desfile, de días de festa. Así que para este remate, tres pezas das características das de Vaguas da Terra, como son, en primeiro lugar, Chovendo, logo Verbas Garimosas e a terceira, a polca. Que decía dos bailes de salón, a polca empezou sendo un baile de salón nos palacios dos nobles, nos palacios reais, e logo a través da servidume foi pasando ao público, ás zonas abertas, ás festas populares, chegando a ser un baile verdadeiramente popular. Así que despedida a cargo de Vaguas da Terra con Chovendo, Verbas Garimosas e polca. Lleva al mí. Se lleva al mí. Sube toda la cosa. Ahí. Se lleva el micro, ¿vale? Sí. Bueno, ya te va a tocar el canal. Se lo muteaste, porque si no...
Suave, la suave.
as estreas galego-manchegas que organizou Vaguas da Terra para a terceira das xornadas da Mostra Folclórica Internacional. Mañá domingo, xornada grande, 8:30 da tarde, neste mesmo lugar. Esperámosvos.